De volta aquí estamos outra vez na ferrería, porque a festa dos maios só se vive neste día, porque a festa dos maios só se vive neste día. Xa non hai nin para pipas, nin Gabbana, nin Dior. Con esta tremenda crise, ir á feira é o mellor. Con esta tremenda crise, ir á feira é o mellor. Tivo unha grande idea o noso alcalde Lores, que faltaba en Pontevedra pois bicicletas, señores, que faltaba en Pontevedra pois bicicletas, señores. Se acabou a noso tempo, rematou a actuación. Vai ser o maior de Cheve, agardando un galardón. Vai ser o maior de Cheve, agardando un galardón. Moitas grazas e que esta festa non se perda. Ata o ano que ven. Un fortísimo aplauso de Pontevedra para o mallo da Asociación Recreativa Xeve.